Bueno, eu son Vitoria e veño vos recomendar dúas películas que me encantaron este ano. Unha é Bajo el cielo de outubro, que, bueno, as películas estas dan un aprendizaje, aprendes unha cosa moi importante de cada unha. A de Bajo el cielo de outubro enséñache a que tens que perseguir os teus soños, pase o que pase, que ao primer día non che vai salir e ao segundo tampouco, pero se o intentas, se o persigues, vaiche salir. E hasta mesmo que por exemplo, un ser querido non cree en ti ou casi nadie cree en ti, ti mismo tens que creer en ti, porque eso é o máis importante. E despois a outra de Descubriendo Nunca Jamás, que o protagonista é Johnny Depp, é de que todo o mundo ten un neno interior e sempre hai que sacalo a relucir por moi maior que seas, porque así a tua vida vai ser moitísimo máis levadeira e calquer problema que teñas, se sacas un neno interior, seguro que vas a sacar algunha resposta aos teus problemas. Vale.